Todo listo para degustar a navalla en Aguiño. A 10ª edición desta festa repartirá 600 kilos deste bivalvo preparados á plancha. Conta atrás para o inicio dunha nova exaltación gastronómica na comarca. Aguiño será por segunda fin de semana consecutiva o epicentro das degustacións de produtos do mar coa Festa da Navalla, que vivirá a súa 10ª edición. Está todo listo para que o domingo a zona portuaria se encha de persoas que desfrutarán deste produto típico. Ahora mismo están collendo o que é a navalla, 600 kilos que están collendo, que van a levar ahora mismo para depurar, e nada, o domingo 9 de agosto ás 12 da mañá na esplanada do Molle de Aguiño, na Noja, será a festa o que é da navalla. Esperemos que sea un día espectacular como foi o Percebe. Eu penso que o día da avó esperemos que haga moitísima xente. A navalla alcanzou prezos moi positivos nas poxas desta semana. Estaba indo ao mercado sobre 25 euros os primeiros precios, eu creo que, se non me equivoco, os últimos estaban en 14, 12 euros, a media estaba en 19 euros, 20, está tendo uns precios moi bons, porque aparte deso, estamos no mes de agosto, tamén cando nos visitan os veciños, e aparte os restaurantes tamén pedida por eles. O prezo da ración será igual que o do pasado 2025. Que son 14 euros o que é a ración, e tamén vai haber esas sardiñas tamén, e aparte a empanada que se está servindo casi todos os anos. Dende que se recuperou a Festa da Navalla, tivo un crecemento sostido nos últimos anos, tendencia que agarda se repita nesta 10ª edición. Parece que a navalla está coñendo o que é un porte moi grande, cada ano está se poñendo tamén no mercado, está se anunciando moitísimo, está salindo en todas as prensas, en todo, están a poñendo en valor o que é a nosa navalla do Castro de Catía, unha navalla das mellores que hai. A parte, cada ano está se acercando máis a xente a visitar esta festa que está coñendo moi grande, unha popularidade moi grande. E unha das causas sostén é a calidade do produto. Unha navalla da playa do Castro Catía suele ser moi boa, porque aparte é unha navalla que é da area sempre é unha navañiña máis blanca e máis rica. Eu sempre fai a tradicional de que se leva facendo toda a vida a navalla, faise á plancha, con unha gotiña de aceite de oliva por riba e nada máis, como sempre. A degustación deste demandado produto arrancará ás 12 do mediodía do domingo día 9 e agardase a chegada dun elevado número de comensais. Non será a única cita gastronómica que haberá na comarca. Mañá sábado arranca a Festa do Polbo en Porto do Son coa tradicional andaina do polvo. A degustación está fixada para o mediodía e complétase a xornada con música. O domingo remata con outro día de exaltación do produto e sesión vermú.